Ola, que tal, como están? Abrimos unha semana máis o Faladoiro, como a sempre, cunha morea de asuntos que comentar. Imos de seguido con todos eles. Antes, saudamos a todos os que nos seguen a través de Correo Televisión, tamén a través de Radio Obradoiro e a través do canal 27 de Barbanza. Primeiro asunto para hoxe, a crise no PSOE pola moción de censura en Ponferrada, aprobada, entre outros, co apoio dun condenado por acoso sexual, unha nova fronte aberta para Rubalcaba que se suma ás diverxencias co PSC e co PSDG polas primarias a consulta que os socialistas galegos queren facer para elixir o sucesor de Pachi Vázquez. Para que xa non queda nada e para a Asemblea que vai celebrar o bloque esta fin de semana, na que se vai elixir a Xavier Vence, novo voceiro da formación. Logo falaremos do novo rumbo que quere tomar o bloque nacionalista galego. Entrementres, en Roma, os cardeais celebran hoxe a súa última reunión antes dese cónclave que comeza mañá, veremos canto dura, no que se vai elixir o novo Papa. E todo isto, o mesmo día, no que Rajoy recibía Feijó na Moncloa e lle garantía que o AVE chegará a Galicia no 2018, e no mesmo día no que Julio Fernández Gayoso, expresidente de Caixa Nova, devolvía a medalla de Vigo que lle fora concedida hai 16 anos. Hoxe sentan conosco a mesa do Faladoiro o profesor de secundaria Jano Leis. Ola Jano, benvido un día máis. A catedrática de Historia Marta Álvarez, ola Marta, benvida tamén. Ola, que tal? E o xornalista José Castro, ola Pepe. Ola. Benvido un día máis. Bueno, pois, imos rapidamente, que actualidade, o primeiro asunto, a moción de censura é ocorrido estes días en Ponferrada, a moción de censura que presentaba o PSOE co apoio, entre outros, de Ismael Álvarez, condenado por acoso sexual naquel famoso caso Nevenka, que tanto deu que falar hai uns anos, e que, unha vez aprobada esa moción, deixaba a súa acta de concelleiro. Onte o novo alcalde desafiaba a Rubalcaba, anunciando que ia seguir no cargo e que deixaba o partido, el e os seus concelleiros. Hoxe o número 3 do PSOE pues, esculpaba o líder da formación e dicía que foi un erro seu, un erro de apreciación. En todo caso, segue no cargo Óscar López, así que temos xa a película montada, e o que vos pido é opinión sobre pues, como se xestionou este asunto, que vos suxire todo o ocorrido en Ponferrada, e se credes que este novo conflito pues, debilita aínda máis o liderado de Alfredo Pérez Rubalcaba. A ver, Marta, como asente cada cabeza, pues xa empezo con ela, porque parece que o ten moi claro. Sí, bueno, esta, yo creo que lo veo yo moi claro e lo vemos todos, ¿no? Es decir, el liderazgo de Rubalcaba queda una vez más en entredicho. Es decir, fue un espectáculo lamentable que primero salga el número 3 del partido a decir que la moción estupenda y maravillosa, que eliminaban a una persona pues indeseable de la política y al mismo tiempo, media hora más tarde, sale Rubalcaba diciendo que no, que fue un error, que inmediatamente se le va a decir a ese personaje que tiene que dejar la alcaldía o si no tiene que dejar eso. Es decir, vamos a ver, ellos sabían que esa moción se iba a producir, porque lo ha dicho el alcalde, lo han dicho sus concejales. Entonces, no es algo que hayan hecho los concejales de Ponferrada por sí y ante sí. Ellos se lo habían dicho a los jefes de Castilla y León, y los jefes de Castilla y León lo habían dicho en Madrid. Entonces, ¿qué pasa? Que al principio pareció muy bien, y luego, cuando se lleva a cabo la moción, el clamor de muchísima gente del PSOE. No, Día Internacional de la Mujer. En el Día Internacional de la Mujer, ¿los hizo recular? Yo creo que sí. Y entonces ahora resulta que Rubalcaba le dice al alcalde electo que tiene que dejarlo y el alcalde dice que no. Entonces dice que no y se va con sus concejales. Bueno, me parece que el PSOE está sin norte y que Rubalcaba ya no tiene autoridad, ni tiene, no sé, ni es capaz de controlar su propio partido. Y a mi juicio le está haciendo un daño importante al PSOE. El PSOE, mientras siga con Rubalcaba al frente, no levantará cabeza. Porque Rubalcaba es ya un hombre del pasado. Rubalcaba estaba con Felipe González, Dios mío, pero ¿cuántos años hace de eso? Por tanto, a mí me parece que eso, que perdió el norte, que no tiene autoridad ya dentro de su partido, y que para los socialistas sería muy bueno que Rubalcaba dejase el cargo. Bueno, pues tengo clarísimo, Marta Álvarez. A ver, Jano, ¿está desnortado o Partido Socialista? Bueno, vamos a ver, eu estou básicamente de acordo con Marta, quizáis hai a última expresión coa que non estou de acordo, cando decías aquí un momento pasado, porque estivo xa con Felipe González, o Gallá estuvera Felipe González. Pero cantos anos fai? O Gallá. Quero dicir que non é unha cuestión, non é unha cuestión xeneracional, porque se falamos de homos do pasado, eu creo que neste momento, neste país,
teño a impresión de que o actual sistema de partidos, un sistema de partidos que está prácticamente caduco todos eles, e que non é unha cuestión ni sequera de carné de identidade. Por moito que me doa, non podo sustraer má realidade. E a realidade é que isto é un gravísimo erro cometido por bastante xente, na cadea, vamos a decir así, na cadea de mando do Partido Socialista, desde a dirección provincial, a dirección regional e, en última instancia, a dirección federal. Un erro gravísimo que non se... de consecuencias irreparables, que non se repara fácilmente, pero que, en todo caso, se pode paliar ou que se debe de paliar, porque eu creo que incluso hai que introducir esta cultura da dimisión unha vez. Eu creo que alguén ten que asumir responsabilidades e asumir responsabilidades con todas as consecuencias. E isto non se despacha fácilmente con decir simplemente lo siento e rectificamos e punto e aparte. Eu creo que, bueno, me parece que isto é absolutamente intolerable. Quero destacar, ademais, que é un fallo da dirixencia política porque, en cambio, houve 350 militantes socialistas leoneses que, antes de que se produzira a medida de sura, fixeron público un comunicado denunciando o despropósito que contiña. Por lo tanto, sí hai sentido común a inmensa maioría da militancia socialista e, en cambio, me parece que por parte da dirixencia, por lo menos neste caso, non estiveron a altura das circunstancias e insisto que eu creo que alguén terá que asumir responsabilidades con todas as consecuencias. Pois que duro dicilo, non? Do partido dos teus amores, quero dicir, non? Dos que... meus amores e dos meus dolores. Dos meus amores e dos meus dolores. Neste caso, dolores. A ver, Pepe. Podemos de aplicar aquilo, quien bien te quiere estará a llorar, non? Bueno, a mí realmente pouco me queda que decir, non? Salvo que abundar en que foi unha inmensa torpeza, unha falla de reflexos e de sensibilidade por parte da cúpula socialista, porque ademais o alcalde electo de Ponferrada dixo que os dirigentes, a dirixencia do partido estaba sabedora de todo, e dous a fatal casualidade de que isto, o voto dun acosador para elevar a alcaldía a este cabaleiro, coincideu co Día da Muller Traballadora, non? O cual dalle un pouco máis de dramatismo a situación. Non? Eu, sin embargo, hai unha serie de cousas que non entendo. Non entendo, por exemplo, como Ismael Álvarez, condenado, convicto de acoso sexual, foi capaz de acadar 6.000 votos en Ponferrada con 5 concelleiros. Non? Bueno, alá o entrañable pobo de Ponferrada, onde cando íbamos a Madrid pola Nacional Sexta, Bella Nacional Sexta, facíamos unha parada, sí, verdad, Marta? Sí, sí. Para aí, non? É verdade. Segundo, non entendo como os socialistas, Jano acaba de decir que había 300 militantes que se manifestaron en contra, non? Pero non entendo como plantexan unha moción de censura con, primeiro, con un acosador, e segundo, con un acosador que provén do Partido Popular. Querese decir que non sei eu cal é a oferta diferencial que podía ofrecer o Partido Socialista ali en Ponferrada que acompaña de xente, de 5 concelleiros do Partido Popular. En que se diferencian uns a máis os outros a hora de gobernar, non? Terceiro, non entendo que non dimitira ninguén a toda agora. Ainda que Óscar López presentou a súa dimisión, que ao parecer non lle foi aceptada, pero non entendo, non? E, por último, o papel de Rubalcaba, que vos bozaba a estimarte e abundaba Jano, bueno, eu non sei se está facendo ben ou mal o Partido Socialista, eu que si percibo é que ten o partido completamente descontrolado, que non ten absolutamente ningún control do que ocorre, porque ten a rebelión de Cataluña, a mini revolución de Galicia, a rebelión de Ponferrada, a rebelión de moitos militantes do Partido Socialista, con Carme Chacón á cabeza, que mandou á rede un Twitter moi duro con respecto a esta cuestión, en fin. Non entendo como Rubalcaba, unha persona ca talla política que ten, co pasado que ten, ca historia que ten ás súas espaldas, está aguantando esta situación de forma esperpéntica. Sí, pero es que además... Sí, bueno, Marta, sí. No, perdón, solo un segundo. Sí, sí. Es que estaban precisamente esos días y los anteriores, las mujeres del PSOE habían armado un pequeño escándalo por las declaraciones de Toni Cantó. Sí. Que había hecho unas declaraciones en, bueno, pues diciendo que algunas mujeres denunciaban abusos y no era cierto y tal. Y se armó un revuelo tremendo. Entonces, por unas declaraciones en una comisión, arman ese revuelo y luego ellos apoyan la moción de censura, vamos, organizan la moción de censura con el apoyo de un acosador. A mí me parece que es, de verdad, que fue una metedura de pata grande, pero que es producto
de la falta de coordinación que tiene el PSOE. Un poco aquí, pues estamos al sálvese quien pueda, sí, y cada uno hace un poco lo que le parece bien dentro de su zona. Foisille, y así partido, no puede ser. El partido Foisille completamente das mans a Rubalcaba. Pois eu queria facer un apunte tamén con respecto a víctima do acoso sexual, Nevenka Fernández, sí, ¿no? Que tuvo que irse do povo. Ela acabou marchando do povo cando o acosador quedou ali, co resultados ademais que acabamos de ver, non? Quero destacar tamén, subliñar, que en aquel momento, fai uns cantos anos, Nevenka Fernández non foi apoiada nin pola xentes do PP, que eran o seu partido, nin, por suposto, pola xentes chamadas feministas. Porque, ao final, as feministas resolveron o asunto dicindo esta é unha historia de xentes da direita, xente do Partido Popular, que o resolvan entre eles, non? O cual é moi triste. Desde a perspectiva de Nevenka. ¿No? Parece que algo se ten avanzado nestes anos, non? Na forma de abordar este tipo de casos. Digo, porque falamos de algo que sucede hai uns anos, o mellor se avanzou un pouquinho en mentalidade, non? Con respecto a estes asuntos. Bueno, teño a sensación. A ver, Jano. Bueno, vamos a ver, a propósito de algunas das reflexións que fixo, eu quería, bueno, decir algo, vamos a ver. En primeiro lugar, cando te cuestionabas o feito de que dun pacto con alguén que viña do Partido Popular. Bueno, sobre disto e teríamos que falar, bueno, sobre o tema da pertinencia, incluso das mocións de censura e incluso de cuestións concretas relacionadas con moción de censura. Eu creo que para analizar isto con rigor hai que porse cada un no seu sitio e creo que no espazo municipal sin ter claves locais é dificilmente analizable, sobre todo desde unha perspectiva incluso partidaria alonxada desa realidade municipal. Pronto, creo que hai mocións de censura que están perfectamente justificadas, como moitas outras non, como inmensa maioría non, porque moitas delas obedecen a máis que razóns puramente persoais, venganzas, divisións internas, pero bueno, pero pode ser perfectamente justificable, como pode ser perfectamente justificable que en situacións de emerxencia, de situacións de desgoberno, situacións moi particulares, poida haber acordos políticos entre forzas políticas aparentemente contradictorias. Eu eso o defendo. É dicir, non pasa absolutamente nada. Eu creo que isto é algo que teremos que incorporar neste país, a que en situacións determinadas o Partido Popular e o Partido Socialista se poidan entender para sacar adiante un concello en defensa do interés xeral. No ciudadana. Caso de Santiago, ter defendido esa opción, non? Bueno, dixen outro día. Que está caendo, digo. En vista de como estaban indo as cousas, de que non había saídas legais ao problema, ao atasco que neste momento temos, propuxen aquí que a única idea que se me ocurre é un goberno de concentración para levar o Concello ata o final da legislatura. Bueno, por lo menos para que o Concello non estivera paralizado. E con respecto ao tema de Rubalcaba, é que eu particularmente creo que o Congreso de Sevilla se pechou en falso. Creo que o Congreso de Sevilla non atinamos. A militancia socialista non atinamos cos seus resultados. E a verdade, sinceramente, teño tal que decir... Porque dio un pouco de miedo... Vértigo. Bueno, sí, e porque a máis duns entenderon que Rubalcaba podía ser a persoa que podía pilotar a transición pola súa veteranía, porque un home, realmente un home, eu creo que moi inteligente politicamente, e alguén esperaba que Rubalcaba fixera esa transición do partido. Sí, que se sensación, a mí me dá a sensación de que neste momento está absolutamente incapacitado porque o mellor o entorno que lle rodea non lle permite. E en todo caso, eu creo que todo isto que reflicte un problema de desorientación xeral do proxecto socialista. O proxecto socialista necesita unha revisión moi profunda, unha adaptación aos novos tempos que corren. E ollo, non necesita solamente un partido socialista, eu creo que necesitan neste momento todos os partidos políticos de España, empezando tamén polo Partido Popular, claro, que neste momento está compartindo goberno e é que mantén, pero a desafección que están tenendo cambiaron moitas cousas no mundo. Los políticos, e os partidos políticos respondían, sociedad, os partidos políticos tal como están concebidos, respondían a realidades que hoxe están absolutamente mudadas e transformadas. Sí, eu con respecto ao que apuntabas, Jano, da colaboración do goberno de concentración, de coalición entre distintos partidos, estou completamente de acordo. E máis, eu creo que neste momento, polo que está pasando o país, España, necesitaba un goberno de concentración. Totalmente de acordo. Entre os dous partidos maioritarios. Acordo, un gran acordo nacional. Claro, hai moitos asuntos pendentes, non? E aí estou completamente de acordo. Estou completamente de acordo, non só nunha situación de desgoberno, incluso creo nas amplias colaboracións entre os distintos partidos para a gobernanza
dunha comunidade, dun concello e, por suposto, dunha nación. Alea a oposición, sentido, que decíamos británicos. Neste sentido, nada que reprochar a Ponferrada. Quero decir que eu non coñezo o programa do grupo de Ismael Álvarez de Ponferrada, nin coñezo tampouco o programa do Partido Socialista de Ponferrada, nin a problemática concreta daquela cidade, non? Que debe ser a propia dunha cidade de Castela León, como a problemática de Santiago. Pero non vexo, non percibo desde aquí que lle poda aportar un grupo que a ideoloxía supónse que é unha ideoloxía propia dun partido vinculado ao próximo Partido Popular, que é onde proceden todos, non? Neste sentido, é no que eu non entendo por que, aparte de pactar con un acosador, pactan con un grupo próximo ao Partido Popular, tendo en cuenta a ideoloxía socialista, que rexeita todo tipo de pactos. Pero que el tema es que... Todos brevemente. No, que la mayoría de las mociones de censura, no digo en todas, pero la mayoría de las mociones de censura, el tema es la oportunidad de echar al que está y de ponerme sí, yo. Sí, sí, sí. Y punto. Sí, o sea, no hay, no hay una solución y tal. A Ismael, primero, o seu pasado, que eu creo que eso xa coñecía, e logo, segundo, que seña unha escisión simplemente por razóns personalistas do Partido Popular. Eso para mí o máis grave. E venganza política. Eso para mí o máis grave. Eu creo que pactar con este tipo de personaxes non conduza a ningún. Sempre é negativo. Nunca. Claro. Antes falábamos de Óscar López, o número 3 do PSOE, que hoxe tamén se refería ás primarias que queren facer os socialistas galegos para elixir o sucesor de Pachi Vázquez. Digo eu primarias porque decimos así os xornalistas ou consulta, non? Como quere chamar o partido. Bueno, onte había ensaio de primarias entre os afiliados da provincia coruñesa elixindo os coordinadores comarcais. Non houbo moita participación, só votaron 13 de cada 100, que non é moito. Veremos se hai logo acordo con Ferraz para facer esa consulta que se quere facer. Bueno, pido vos opinión sobre como se está a levar o proceso. Candidatos, seguro, hai un, Gómez Besteiro, non? E logo, hoxe dicía, por exemplo, Beatriz Estallo que non descarta presentarse, a outros que xa se quitan de diante, pues, Caballero, onte ou hoxe, Mar Barcón, veremos que pasa con Pepe Blanco, porque aínda non está moi claro, con Francisco Caamaño, bueno, hai opcións, pero nada fixo aínda. A ver, Pepe, como ve este asunto? Pois pues eu creo que o candidato vai ser Pachi Vázquez. Está claro, non? Pachi Vázquez, eu creo que plantexou unha xuntanza o día pasado de forma magistral, non? Primeiro buscou un enemigo exterior, que o PSOE de Madrid, o señor Rubalcabe, a xunta directiva, ou como se chame, do Partido Socialista, non? E aglutinou en torno á súa idea a todos os colegas de Galicia, de tal forma que votaron todos a favor da súa moción de primarias ou consulta para elexir a ese teórico candidato á Secretaría Xeral ca aceptación universal, non? En riba da mesa, como acabas de apuntar, Susana, pois hai 4 ou 5 candidatos. O Besteiro proclamouse ou manifestouse abertamente, pero está Blanco, que non se descartou, Beatriz Estallo, que se postula, Caamaño, que está aí na reserva. Entre todos, xuntos, non teñen os votos que ten Pachi Vázquez. É dicir, Pachi Vázquez gánalles a todos por goleada, porque ten o rural que del, non? Probablemente non teña ninguna cidade, pero ten o rural. Entón, eu creo que o candidato vai ser Pachi Vázquez, non? De todas formas, a mí pareceme moi importante, moi interesante que fagan unha consulta ás bases, pero, hombre, gustaríame que o Partido Socialista realmente se convertira despois desa consulta ou desas primarias consultivas as súas bases, que se convertiran nunha auténtica alternativa, porque é o que necesita este país para sair adiante mellor que cun partido, cun partido solo. ¿No? A ver, Jano, vai ser entón mira, Pachi Vázquez de novo secretario xeral? Porque rías. En todo caso, parto unha premisa. Mellor unhas malas primarias que non telas. Sí. Me refiro. Creo que isto é un bon exemplo para todas as forzas políticas. Eu creo que, ademais, neste proceso de revisión ao que estamos abocados da partitocracia española, eu creo que este é un modelo que se vai terminar xinalizando en todas as forzas políticas. De aí temos o exemplo norteamericano, que son outras primarias con outras características, pero tanto o Partido Republicano como o Partido Demócrata están sometidos ao mesmo procedimento electoral. Dito isto, quero decir tamén que non pode servir de termómetro que ocurriu estes días para a elección de coordinadores comarcais, porque non son propiamente primarias, trátase dun procedimento, ademais, é simplemente un mecanismo máis democrático que había, que antes era un tema que se amañaba entre os secretarios xerais das comarcas, non hai nin candidaturas prácticamente, nin debates políticos, é dicir, non son estritamente primarias. Sí, pouco... E en todo caso, bueno, é unha figura máis devaluada, porque é unha figura, unha especie de sucedáneo que os
os partidarios da estrutura provincial pois utilizaron para atemperar os ánimos dos que eran partidarios da estrutura comarcal, e logo que, por outra parte, non hai que tampouco esquecelo, que eu creo que é un reflexo do estado catatónico da militancia socialista e do desánimo que hai dentro do Partido Socialista. Dito isto, bueno, primeiro lugar, creo que solucionar os problemas do Partido Socialista en clave estrictamente orgánica, dicindo que a receita de todo o bálsamo de Fierabrás van ser as primarias, eu creo que é un grandísimo erro. O problema do Partido Socialista é un problema de moito máis calado político. Non só son cuestións relacionadas co modelo orgánico, e dentro do modelo orgánico habría que falar de primarias, habría que falar de limitación de mandatos, habría que falar de listas abertas, habría que falar de incompatibilidade, sino que é moito máis que todo iso. É de renovación do seu ideario, de actualización e modernización da súa oferta política, da súa estrategia política, etc. De proxecto. Ao final, de proxecto. Sí, sí, dun proxecto integral. Pronto. E aínda por riba, claro, si o que se plantea son as primarias, que eu así medio en broma, pois chamolle primarias diferidas, utilizando a expresión da señora de Hospedal, primarias informais, que se chama, bueno, isto é un sucedáneo. Eu creo que aí sí que comparto o análise de Xosé, que me parece que todo isto é unha argallada que me parece que non vai conducir a ningures. E en todo caso, non creo que seña a solución dos males do Partido Socialista a celebración de primarias. A partir de aí, se poden postular 40.000 candidatos. Moito me temo, bueno, primeiro, que haberá que solventar, arreglar este problema si realmente Madrid acorda ou autoriza a celebración desta consulta, porque non son primarias. É unha consulta que... Logo, además, hai outra cuestión. Hai moitos que defendemos que antes desa consulta que ten que haber un congreso para definir o proxecto político. Claro, claro. E definido o proxecto político é cando logo toca a continuación a celebración de primarias, porque o que non pode ser é que saiamos de Guatemala para ir a Guatepeor, no sentido de que, por un lado, abordamos unha fórmula democrática e logo resulta que ao final o que estamos é instaurando modelos cesaristas. Cesaristas onde un señor ou señora elegida secretaria general despois impone o proxecto político ao conjunto da militancia. Bueno, creo que son cousas que o Partido Socialista non están suficientemente claras e que igual que se necesita un revulsivo maior, que ao mellor igual este caso de Ponferrada pode ser o gran revulsivo que o partido necesita para replantearse a fondo moitas cousas. Pues se queremos ser alternativa de igual. Sí, pues pode ser. A ver, Marta. Que bueno, yo estoy con Pepe también y bueno, y de alguna manera con aquí el nuestro representante del PSOE que está lúcido, muy lúcido. Mismo, pero bueno, bueno, bien. Vamos a ver, yo creo que Pachi Vázquez, que es inteligente... Formas, non sería mal candidato, Jano. ¿Eh? Non sería, non, non sería. A verdade é que escoitalo é unha delicia. Gustou che que escoitaches agora, ¿eh? Sí, sí, sí. É unha delicia escoitalo. Non lo descarto, ¿no? Sí, sí, sí. Ahora las frases son, non me consta e non lo descarto. Non lo descarto e non me consta. Pues yo creo que Pachi Vázquez está trabajando en la sombra para efectivamente ser el candidato y salir él como elegido. A mí, yo desde hace tiempo veo la pinta que tiene esto y es esa. Y efectivamente puede salir elegido, pero sinceramente, yo estoy de acuerdo con Jano, es decir, pero ¿salir elegido para qué? Porque habrá que definir el proyecto político del PSOE, habrá que aclararse, porque el PSOE empezó, entre otras cosas, a fallar y a tener problemas cuando empezó en un sitio a apoyar a los nacionalistas, en otro no, en otro apoyar a los otros, es decir, que no había un PSOE igual para toda España. Entonces, ahí ese fue el primer gran error, a mi juicio, es decir, si necesitamos los votos del nacionalismo catalán, los cogemos y hacemos lo que ellos nos digan. Si necesitamos los votos del PAR, los cogemos. Así no se puede gobernar. Eso, a la corta, puede darte ayuntamientos, incluso comunidades autónomas, pero a la larga eso es un grave error. Entonces yo creo que en estos momentos es eso, la necesidad de un proyecto político. Definir el proyecto. Definirlo, porque primero a mí que... me importa que salga Pachi, que salga Besteiro, que salga... Si no saben lo que tienen que hacer, o si no saben cuál es el proyecto político para toda España, ¿qué va a ser? ¿Un proyecto político para Galicia? ¿Qué va a dirigir Pachi Vázquez? ¿Y qué pasa? En Andalucía no va a ser el mismo, y en Cataluña tampoco. Pues entonces eso no es un PSOE, sobre eso todo, es otra cosa. Pensando en Galicia, Marta, eu creo que o que, claro, lle falta, o que lle falta ao Partido Socialista Galego de Galicia, PSOE, é definir un modelo do que está, do papel que, claro, ten que, claro, representar agora mesmo. Un modelo, por exemplo, da oposición. Non? A mí gustaríame ver no PSOE, no Partido Socialista de Galicia,
unha alternativa ao goberno do Partido Popular. Eu para escoitar no Parlamento, na sesión de control, dicirlle ao señor Feijóo, vostede é un desastre e non sabe o que está facendo, eso xa lle di o señor Beiras. Claro. O partido, Partido Socialista, que espero? Espero que plantexen modelos alternativos para a gobernanza deste país, exacto. Desde o punto de vista político, económico, social, de asistencia claro. social, o naval... Claro, mire usted, usted a nuestro juicio lo está haciendo claro. mal y nosotros proponemos este útil. Modelo. Pero no solo, este solamente subirse claro. a la tribuna y decir usted lo hace mal, porque bueno, muy bien, ¿y qué? Efectivamente. Y entonces, en estos momentos yo creo que está un poco acomplejado. Que es un problema de ideas, de proyecto, y después tienen que vir las personas que recollan claro, esto claro. y se adapten a ese modelo definido por la Ejecutiva o como se llame, o los sí. congresos que tienen ellos, las uh-huh. asambleas nacionales o como se llame. Hay que hacer una refundación del PSOE, si claro, no. Un candidato de síntesis que aglutine todas esas ideas y que intente llevarlas claro. a práctica. Es que por pues mucho, por muy, no sé, lúcido que se ponga Pachi Vázquez, no representa el futuro, digamos. Y no sería bueno para el Partido Socialista otra vez Pachi Vázquez mandando, yo creo. No, en todo caso, no Partido Socialista, haberá, Jano, imagino, moita máis xente que pensa como a ti. Sempre que claro. Sí, podo asegurar que a inmensa maioría pensa exactamente igual que penso eu. Todos compartimos un poquinho esta idea. O que pasa é que faltan eses mecanismos de representación. Bueno, primeiro, a desorientación que hai tamén a nivel estatal, a nivel federal. A veces é difícil canalizar todas esas enerxías, canalizar todas esas enerxías e vehicularlas e buscar o formato correspondente. Eu creo que outro día se desaproveitou unha oportunidade co Comité Nacional, pero quizáis un pouco porque creo que, sí, efectivamente, a manobra de Pachi Vázquez foi moi inteligente e ao final o Comité Nacional se irou sobre un tema puramente orgánico. Claro. Por exemplo, para min, me parece que un partido como noso que centre un Comité Nacional exclusivamente, o seu debate interno exclusivamente en temas orgánicos e que non haxe ningún tipo de referencia acompañando os debates orgánicos, ningún tipo de referencia aos grandes problemas sociais que ten neste momento neste país, a mí parece que este é un síntoma de que as cousas non están funcionando ben. É dicir, non é de recibo que se reúna o órgano de dirección política do Partido Socialista, o órgano máximo entre Congreso e Congreso, para debatir unha cuestión puramente orgánica, e nos esquezamos de que neste país hai 5 millóns de parados, que neste país hai toda unha serie de problemáticas concretas, e falo en concreto de Galicia, de que incrementa o paro, que non haxe que nos acompañe esas resolucións con decisións que se traslade, que polo menos nos preocupamos polos problemas dos cidadáns. Que estou convencido que é esa gran preocupación que temos, pero que, en cambio, nos deixamos neste momento enredar nesa madeixa desta liorta estritamente orgánica e en clave orgánica, que me parece que é perigosa. Se seguimos por ese camino, me parece que é perigosa, francamente perigosa. Bueno, pois, se vos parece, facemos unha pequena pausa para a publicidade e á volta falamos de outro partido que está tamén en proceso de renovación, que é o Bloque Nacionalista Galego. Logo falamos da Asamblea que vai celebrar esta fin de semana.